Imos ao zoo. Viva! Imos ao parque de atraccións. Vou montar na montaña. Isto é un parque zoolóxico. Viva! Estamos no zoo. Vou montar nos leóns. Nin se che ocorra. Agardade aquí. Vou mercar as entradas e xa volvo. Quero ir contigo. Veña logo, Shin-chan. Deixarei che escoller a ti para que aprendas a andar polo mundo. Viva! Viva! Hola. Hola, bos días. Como estás, raíña? Gostaríache vir ao parque zoolóxico comigo? Como dis? Podes saber que dis. Cantas entradas queres? Estamos meu pai, miña nai e máis eu. Meu pai, en canto bebe un pouco, enferma. E miña nai leva días que non caga. Non fai falla dar tanta explicación. Vamos! Shinosuke, non te separes moito de nós, oiches? Que cativo. En canto ve unha moza xeitosa, alá vai cun foguete no cu. Non sei a quen sae esta criatura. Non me verías a min facer esas cousas. Eu non estaba falando de ninguén. Desde logo é ben cuspidiño a ti. Shinosuke, onde se meteu? Xa temos armada. Ataca ultraheroe! Shin-chan, non che dixemos que non te separes de nós? Que fas aquí? Mércamo, mamá. Diso nada. Ata no zoo te tes que encaprichar cun boneco de ultraheroe. Non sabes pensar noutra cousa. Non mires así pra min que non hai. Veña andando. A metade de precio. Que preciosidade. Non ves como a quen sae de verdade é a ti. Ai, que lindos. Esas sí que son lindas. Moi lindas. Pero volos dous que viñestes ver ao zoo. Paréceme que saio máis a ti, papá. Déixame tirar a min unha foto. Non mova a cámara. Cando nos teñes ben encadrados, aperta o botón. Ai, que nervios. Shin-chan, ti tranquilo. Ti actúa como se foses un profesional e verás como che sae ben. Xa está. Oístes, polo si ou polo non xuntadevos un pouco máis. Así? Sí, agora está como unha parelliña. Estupendo, perfecto. Veña, dispara. Atentos que disparo, sorride. ¡Pataca! Así me gusta. Tiraches unha boa foto. Tirei, chi. Trompa, trompa. Oh, unha cría de elefante. Que cousiña. Son dereitiños. E non van ser. Son nai e fillo. Daquela eu tamén son dereitiño avó los dous. Pois claro, home, somos os teus pais. Que significa esa cara? ¡Ja! Macaco feo. Ollo, ollo, non nos faga rabear, que teñen moi mal xenio. Mirade, hai un mono que está a barrer. Ok, A ver. Ten que perdoar. Ai. Que é esta parte do zoo? Aquí é onde teñen os animais mansos, como as ovellas e as cabras, e deixan que os nenos os agarimen e que xoguen con eles. Sí, que boa idea. Agarimadio, non lle teñades medo. Non pasa nada, tranquilo, que non rabuña. De verdade que se pode tocar? Sí, De verdade da boa, da boa. sí, podes tocar todo o que queiras. Ostras, todo o que queira. Saberá lo que dis, porque non teño pensado parar. Aí está. Ai, que Está quieto, veña, por favor, para. Que gustiño da tocarche no cu.
Sinto moito, por favor, perdoe. Díxome que podía tocar todo o que quixese. Ti cala, que non aprendes. Aí estamos na mesma. Non pasa nada, non é máis que unha criatura. Os nenos non teñen malicia. Toma, collo. Que bonito, Shin-chan? Coidarei del toda a vida. Adeus. Que eu non che dixen que poides quedar con el. Lo demos, Shin-chan. Muller, deixo, que xo pasou mal dabondo. É que... Verdade que o sentes, Shinosuke? Sinto. Lampantín! Atentos, que vos vou tirar unha foto. Toma. Ostras. Non, o plátano non era para ti. Dábacho para él porque lle saben moito. Ai, sí, dame outro logo. Toma, come. Pois non se vai perder. Shin-chan, Que? veña que marchamos. Chi. Oh, colo. Seguro. Non o digas 2 veces. Aí vou eu. Ai. Quen me dera a min ser neno. Empieza a estar chea deste comportamento. Aproveitas calquera oportunidade para abusar das mozas. Esa parte xa non me gusta tanto. Vaites. Estaba tan esgotado que quedou dormido. Sí. Imos a ir na tele. Mirade, xa están aquí. Unha furgoneta da tele. Entón era verdade o de que hoxe íamos a ir pola tele. Ai, teño moitas ganas de sair. Non vos preocupedes por nada, que xa estou eu aquí. Precisamente é iso que nos preocupa. Non é para tanto, Kazama. Non te estaba a gabar. Vai, Midori. Pois xe ves que non pouso unha mosca en ti. Como che deu por aí? E ti que sabes que ven a tele a gravar e ves de presilla en botón. Non, guapa, eu levo a roupa que poño a cotío. Pois ninguén o diría. Anda, pero se aínda leva a etiqueta do prezo colgada, que ordinaria és. Non pode ser. Era unha broma, muller. Pois, sei que falaches adiantado, guapa, porque a ti sí que se che ve a etiqueta do prezo. Por favor, muller, como mínimo poderías intentar ser máis orixinal. Manda truco, pero se o mercaches de rebaixas no centro comercial máis vulgar do barrio e non che custou máis que 3.900 yens, mira que che foi ben barato. Pero que dis? Se paguei 4.300. Era broma, muller. O helicóptero pasará contra as 11 menos 25 e enfocará as letras que estarán a formar os nenos. A continuación presentaremos a escola. E nosoutras que? Vainos facer algunha entrevista a nós? Pois non está pensado. Para rematar volveremos a enfocar os nenos desde o helicóptero. Só vai ser iso. Só. Ai, é o primeiro programa en directo que fago. Non podo quedar en branco. A ver, encontrámonos na escola de preescolar Futaba de Kasukabe. Entre todos os nenos formarán as letras da... Hola, guapa. Que fas? Nada, formarán as letras do nome da cidade. Gustacho o pemento? Nada, a ver, Escola Futaba de Kasukabe. Escola Futaba de Kasukabe. Son da clase dos A xirasoles. clase dos xirasoles. A clase dos... A min tanto me ten de onde sexas, non me interesa. Ai, que xenio ten esta moza. Ai, que neno tan chusco. Oiches, estou ocupada porque non marchas e me deixas en paz. Por que? Porque teño que memorizar o texto para non confundirme diante da cámara, porque a conexión vai ser en directo. En directo a conexión, agora sí que me puxen nervioso. Estamos na escola de preescolar Futaba de Kasukabe. Pero que pasa aí? A conexión en directo. Foi o favor de saírme de diante. Ai, que repugnante, por favor. Hala, ata logo. Ai, detesto os nenos pequenos. Nenos e nenas da escola de preescolar Futaba, bos días. Bos días. Eu tamén vou sair na tele con todos vos, entendido? O meu nome é Lio Shinma e sei que imos ser moi bons amigos.
Agora fais a simpática, pero antes case me traba. En serio? Supoño que todos entendeste lo que tedes que facer, verdade? Tedes que formar co corpo a palabra caso cabe. Que dicides? Farédelo ben? Sí! Estupendo, pois primeiro imos facer un ensaio. Veña, nenos, hai que facelo mesmo donte, que cada quen colle unha cartolina e que se coloque no seu sitio. Sí! Así? Que che pasa, Shin-chan? Eu que tiña que facer? Xa non che acorda? Que memoria tes? Ti tes que facer os paus da letra B de Kasukabe con Kazama. E cando pase a cámara podo ensinalo cu? Nin se che ocorra, ti só tes que levantar a cartolina. Como o vas facer? A ver. Así... E non ensinaralo cu? Non! Ai, moi ben, así me gusta. Vou... Veña, xa podedes levantar as cartolinas. Quedade quietos un momento. Que fai aquel? Son un monstro que só ten cucuiño. Prometíchesme que non ensinaba lo cu, Shin-chan, prometíchesmo. Controlen estes nenos, por favor, que imos a ir en directo pola tele. Sí, claro. Como faga o baile do cu ao aire en plena retransmisión, quedaremos en ridículo diante de todo o país. Vixío. Sí, claro, prométolle que non o perdo de vista. Non espero menos de vostede. Deixemo a min. ¡Viva o helicóptero! ¡O helicóptero! ¡Viva! ¡Dice helicóptero! Especial Saitama. Ai, xa está empezando. Teño que gravar en vídeo, non me vai a esquecer. ¡Ánimo, Shinazuke! Atención, faltan 30 segundos. Entendido. Oiches, presentadora. Ai, que fas aquí? Vaya man de pintura levas. Sae dai, fai o favor de volver ao teu sitio. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ostras, bragas brancas! Kasukabe. Ai, ponme dos nervios. Ai, estamos na escola Xirasol da cidade de Enganaches-te, a escola Futaba. Desculpen, estamos na escola Futaba de Kasukabe. Entre todos os nenos da escola van formar un debuxo con... Eran unhas letras. Sí, tes razón. Imos charlar un pouco cos nenos. Ensaiastes moito para facer isto? Gústache esta escola? Di algo, neno. Como non lle vai gustar? Todos os nenos están encantados de estudiar nesta escola. E todos se portan moi ben, son uns nenos moi bons. Por certo, chámome Midori Yoshinaga. Teño 24 anos e o que máis me gusta... Eu fixen un cursiño de calceta, outro de cociña e outro de labor de gancho. Salme de enriba! Saeti! Que Dous que? Fai o sinal da victoria. E agora onde vas? Quero caca. Ai. Shinosuke, tens que aguantar un pouco, por favor. Non podo. Shinosuke. Ai, ai, ai. Eu tamén vou. Como te atreves? Iso digo eu. Pero isto que é? Que fan eses dous a correr? Ai, que falta de organización. Temos pingueiras. Como? Que hai pingueiras? Pero se a casa é nova, acabada de construir, aínda estamos coa hipoteca. Xa, pero é que últimamente chove seguido, Hiroshi. Iso tampouco é excusa. Mañá chamas para que veñan gobernar a pingueira, oíchesme? Sí. A casa mexou por ela. Agradézolle moito que viñese tan axiña. Pode estar contenta porque últimamente temos choio a barrer. Natural. Hola, pequerrecho. Mira, Shin-chan, este señor veu amañar as pingueiras que temos no tellado. Son Shinosuke Nohara e teño 5 anos. O meu xogo preferido é facelo morto e gustan as galletas de chocolate e as revistas con fotos de Fumi. Ninguén che pediu tanto detalle. E ella rufado o cativo. Veña, a pingueira témola no teito da sala de estar. Pois veña, vamos alá.
Ei, que hai, anano? Que hai, marciano? Ei, que eu non son un marciano. Para seres de fora darse moi ben o noso idioma. Pero ti que dis? Eu son daqui de toda a vida, neno. Ei, pero... En canto me despisto xa estás de leria. Queres facer o favor de traer a caixa da ferramenta para dentro? Sí, xa vai, tío, tranqui. Xa cho dixen onte, como non traballes con máis espírito, póñote na rúa. E non son tío teo. Ui, que merda, como doe. Oi, perdón, non quería dicir merda. Ai. Fala ben, que non custa un carallo. Ostras, este fulano é peor que a mamá. Mete medo, moito medo. Chove sen fin, pero ti estás... Que facedes no tellado? A ti que merda che importa? Aquí, só sen ti. Chove sen fin, e ti estás longe. Menos mal que non me oíu. Esa canción aburre a un morto. Niau, onde estea o rock que se quita o resto? Rouco vas quedar ti con eses berros. Ai. Os mozos de hoxe en día gustamos cada cousa. Non tedes nin idea do que é a música de verdade. Sí, señora. Nin idea te de los mozos de hoxe en día do que é a música de verdade. Ai, ti cala e non repita lo que oes. En realidade é imposible que os vellos entendan o heavy metal, por exemplo. Como moitos saben de bailes tradicionais. Baile do cu ao aire do cu. Ei, podes saber que baile é ese? Veña, rapaz, déixate de leria e choia, que este paso non rematamos na vida. O que? Ei, a ti gustache cantar? Cala, neno. Ai, caguen. Que dor de espiñazo. Oi, non ves? Xa vas indo vello. A ver se te retiras dunha vez e me deixas ao cargo do negocio. Ai, sí, anda, non me faga rir, payaso. Sabes que te imitas un pouco ao Xeneral Macaco? O xeneral que? O Xeneral Macaco é un chimpancé que sae na serie do ultraheroe. Un xeneral chimpancé que sae onde, ó? Arrea, non tes nin idea de quen é o ultraheroe? Debes de ser a única persoa do mundo que non o sabe. Ai, eu sí que sei quen é. É o de Ultra Rayo. A que é ese? Ostras, para seres de fora estás moi posto. Oi, non che dixen que non son de fora, neno? Descansen un anaco, teñolles un té preparado. Home, agradécese. Non me quedan máis que 4 galletiñas. Non se preocupe, muller, que vengan chegar. Moitas gracias, a min as galletas volvenme tolo. Pero dame no nariz que o vello este non vai ter dentes para rillar nelas. A ver se me deixas de chamar vello, maleducado. Que haberá nesa caixa de ferramentas, sen sabelo non vou quedar. Ai, que... A ver, esas galletiñas... ¡Mundo! Truco. Pero estas galletas teñen puntas. Será unha broma, señora. Como vai ser unha broma? ¡Sinosuke! Que? Agora estarás quieto ou... Ala, isto xa case está. Ala, xa case estou. ¡Cuidado! ¡Ai, ai, ai! ¡Ai, ai, ai, ai! Ei, toma, corre aquí! E logo a ver se andamos con cuidado. A culpa foi túa! Toma, cóllete aquí. Ai, non hai cabeciña. Ai. Ostras, gobernoulle a casiña. Que? Que che parece como quedou? Se non chegas a caer en riba non había que amañar. A culpa foi do meu fillo, perdoen. Tranquila, muller, é un neno. O que puido ser non foi nada. Morrer non morreu ninguén. Ademais, se non dese feito para amañar a casiña dun can, mal andaríamos. Foi como poñer un taradelo. Como se pa un taradelo? Oi. Veña, arreando. Adeus. Gracias por todo. Abur, anano. Abur, marciano. Chove sen fin, pero ti estás lonxe de min. Será posible outra vez. Ultraheroe, chama un mamín. Chove sen fin, pero ti estás lonxe
lonxe de min. Queres calar, parvo do carallo? Por que non calas ti que mareas? Isto que canta así que marea. Que entenderás ti, cangallo? Me que trece. Todo o día como o can e o gato. Oh, Ala, xa vai chover outra vez. ostras, a casa xa non mexa por ela, vistes? Só faltaba, acaban de gobernar o tellado e polo menos o choio deixaron mo ben feito. Que gusto, non? Sí, que gustiño.